9 de xaneiro do ano 2025 recibimos a Nuska Chousa nesta sección tan agradecida onde falamos da nosa horta, do noso horto, das nosas plantiñas, dos cuidados, consellos e recomendacións que sempre nos brinda Nuska. Que tal, Nuska? Hola, moi que tal? benvida. Moi boa tarde, moitísimas gracias por contar comigo. E quería que me contarades tamén comigo para ir ás aventuras de Amstrán. Ah, si queres anotarte, vale. Sí, quero notarme. E que che apetece? Tirarte da ponte? Eu faría un completo todo o día, Todo total, un completo. sí, faríamos pola mañá unha cousa, pola tarde outra e tal, o sea, E levar un aventura bocadillo de total. polo empanado para comer, non? Para comer ali xa sentados nunha pedra entre rafting e puente, pois Saímos aventureiras. sí, sí. mola moito, non é a primeira vez que vou con Sabes el. que ímonos tirar por unha ponte para baixo. Directamente, Sí. a ver que pasa. Bueno, axudamos e a virtudes a empujar. E alguén que estea grabando o Como momento. patada no enterisco. Imos falar do noso esta tarde, Nuska, que hai moito que responder hoxe, Vamos temos alá logo, moita veña. repercusión. Imos alá. Veña. Antes de nada, lembrar que podedes seguir mandándonos mensaxes, audios, escritas. Se non nos contestamos hoxe, será a vindeira semana o 627-751-962. E imos comenzar, esta non é unha dúbida, pero mira, a xente tomou apuntes a semana pasada. Sí. Dinos por aquí, a semana pasada mandei unha foto porque os allos estaban amarelos. Ajá. Tiña razón Nuska, era por exceso de auga, porque tiña o aspersor roto. Eres unha crack, por certo, planteinos na minguante de novembro. Mando foto do que trouxeron os reis, que te chegou a fotiño, suculentas, estás pegando a febre, suculentas, e a nosa amiga Celeste Maduro dende a Moedo, Pazos de Borbén, e graciñas a todo o equipo. A chico xa fotiño do que lle trouxeron os reis magos, que eu penso que xa sei para que é. Eu quería un destes. Sabe que é Eu quería que os este? vellos... É un tronco, unha cañota podre, bella, en estado de descomposición, que xa está limpiña, está perfecta. E para plantar suculentas é genial, porque as suculentas como necesitan moi pouquiño sustrato e moi pouquiña agua, os huequiños que hai nos troncos vellos, podres e así, apórtanlle unha beleza espectacular, moito mellor que hai macetas. Para min as mellores macetas para as suculentas, troncos vellos, os que bota, por exemplo, a marea, agora no inverno, que bota fora da playa, eses xa están curados, eses son geniales. E o dos allos, mira ti, pois que acórdome que dixen eu, mi má que medrados os ten, non sei cando os plantou. Plantounos no menguante de novembro, o sea, fai un mes e pico, non hai tanto, 2 meses. Pois vanlle moi ben, espero que se soluciono da expresor e que a partir de agora lle vayan ben. O das suculentas, antes de pasar as dúbidas, Sí. pode... Tes ti unha dúbida, Se tes Iago? un tronco deses coas suculentas fora que diste que non precisa Sí. moita agua, pero claro, fora aquí en Galicia chove, non se Sí, estropean, non pasa nada. Ah, vale. Hai suculentas que xa non queren estar nin ao sol directo porque esas son máis delicadas, pero esas xa vas a saber cales son solo polo precio. Non é o mismo que che vala 2 ou 3 euros unha suculenta que che vala 8 euros do mismo tamaño. O sea, se é unha suculenta coleccionista, que che chamou a atención tamén de outra Sí. ocasión, que me acordo, esa non a poñas ao sol. Esa para Directo, la venga, esa con colladiña e tal, porque seguro que é máis delicada. Pero o resto das suculentas van genial, o sea, eu teño as a intemperie, eu teño as na miña horta plantadas na terra directamente e vailles de maravilla. Sí. Pois pasamos entón coas Vamos dúbidas alá, que temos, Carlitos. dinos por aquí. Gustaríame facer unha mestura de abonos para mellorar a terra. Cales me recomendas? Estaba pensando en misturar humus de miñoca e abono de cabalo, grazas. Pois mira, mesturar abonos, si son químicos, nunca, porque hai abonos que interfieren o sea, ti botas un abono porque tes un problema na terra, pero pareceche moi boa idea mezclalo con outro. E ao mellor o que estás facendo é bloquear a absorción dese nutriente que queres aportar ou facer unha reacción química contraria para que está preparado o fertilizante. Así que fertilizantes comprados, químicos, non mesturar nunca. Cada cousa é para o que é, o zapato é para o pé. E os abonos que temos na casa, por exemplo, pois diferentes merdas de diferentes animales, sempre se poden mesturar. Pero, bueno, eu neste caso, como non sei para que o quere usar, pero, por exemplo, eu o compost gardaría para aportar ya a terra toda de plantío en general, porque o compost sempre vai a naturalizar a terra, a volverlle a dar outra vidilla. O humus de lombriz é moi cotizado e non fan tanto humus, quero dicir, teríamos que ter miles de miñocas e unha vermicomposteira de tamaño industrial
para poder cubrir as necesidades todas dunha horta. Entón, xa non o mesturaría con nada, usaría como ouro en paño para cousas específicas. Entón, a merda de cabalo xa en por sí xa é moi boa, non necesita mesturarse con nada. Entón, eu aconsellolle botar agora a merda de cabalo, porque sempre lle vai ben a casi todas as plantas, sobre todo ten un aporte interesante de nitrógeno, e para as cousas que plantemos agora no inverno, que poden ser, pois non sei, chícharos, tirabeques, pavóns, verduras en general, vai ir moi ben o aporte extra de nitrógeno. E recomendolle que o humus de lombriz que o garde para cando necesiten un extra de nutrientes, por exemplo, as solanáceas, que agora en nada, en marzo, empezamos a plantar tomates e pimentos e berenjenas. E cando empecen a botar flor, necesitan que volvamos outra vez a fertilizar. E o humus de lombriz é el nova máis, o sea, eu gardaría, pode gardar en un saco que aire, porque é un organismo vivo, bueno, son moitos organismos vivos, é un ecosistema creado por nós. Hai no que gardar en un saco que sea transpirable e a oscuridade total, para que os microorganismos sigan traballando aí, vai a seguir como madurando, pero cando chegue marzo ou abril, vámoslo a agradecer. Non lle botes agora a terra, porque co que chove, vai se nos sair todo o bo que ten ese humus. Falabas agora dos chícharos, mira, outra dúbida que temos por aquí, bueno, dinos feliz ano a todos, son Mari, pregunta para Nusca, podo sementar chícharos e tirabeques agora? Digo porque domingo xa hai lúa chea. Sí, a influencia da luna nos cultivos en general, bueno, aparte de que este é un tema, como sabes, política e religión, falar da luna, porque hai quen cree e hai quen non cree, entón, como non hai base científica para tal, eu creo cegamente de que sí que lle influye. Entón, aclarado isto, para mí, a luna chea vai a influir nos cultivos todos porque hai como máis horas de luz. Aínda cando é de noite, se a luna chea está despejado, vai haber luz nocturna tamén. Iso vai a dar como vida ás plantas para seguir ca súa actividade e van a crecer como máis rápido. Os chícharos e os tirabeques, neste caso, pode plantalos cando queira. Incluso lle ven mellor o plantalos ca creciente, ca luna creciente, porque depois ainda é luna chea, o sea, 15 días enteiros de luz diurna e nocturna. Bueno, non sei que chova que se nuble todo, pero bueno, vamos a pensar de que non, que vai a ser un xaneiro maravilloso. Entón, a lúa vai a influir negativamente a cousas que se nos podan ir rapidamente a grelo, como poden ser, pois non sei, unhas cebolas, ou, por exemplo, lechugas, que en un par de meses podíamos ter a lechuga para coller, e podese nos ir a grelo, se estalota para arriba, cría o leite ese, ponse amarga, ponse dura, entón non. Pero no caso dos chícharos e dos tirabeques, podense plantar, mira, durante todo, finales de otoño, todo o inverno e incluso hasta a primavera. Se os plantamos agora, noviembre, diciembre, xaneiro, vamos a ter a recolleita pois en abril, en maio, e se os plantamos máis pa diante, hasta febreiro ou así, toda o que é a primavera, antes da primavera, vámonos a poder recoller en junio. Eu non recomendo esta segunda posta por o motivo de que aquí en Galicia temos un problema con este tipo de curcubitácea que se nos enche de bichos, tanto a planta de pulgonciño como os chícharos en sí que se lle meten dentro. E despois valos a estonar e tes os chícharos cheos de bicho. Eu, como non quero botarlle nada á horta, se o pode evitar, a maneira de evitar os bichos nos chícharos é plantalos agora no inverno, porque agora non andan por aí tantas polillas poñendo os oviños para que vayan aos chícharos. É fume da pregunta, verdad? Que me estás mirando así, que é fume da pregunta. Sí, era, se podía sementar chícharos ou tirabeques agora, porque había algo porque era a luna chea, perfecto, pode os plantar, é recomendable. É recomendable por o tema dos bichiños que comentaba. Sí. Por aquí outra persoa dinos que o ano pasado plantou varias clases de pementos, algúns picantes, cunha separación entre filas e plantas duns 50 centímetros. Pero que pasa? Cando os foi recoller, os italianos picaban, que entendo que é un tipo de pimento, non? Sí. Picaban a rabear. Os de Arnoia saíron vermellos. Canta debería ser a separación para que isto non suceda? Madre mía, que fixo aí un mezcladillo que bueno, é totalmente inevitable. O sea, ti si plantas pimentos, a ver, a flor do pimento é un tipo de flor que se ten
digamos, cada flor é macho e femia, non é que haba flores macho, flores femia, non? Entón, ten ambos sexos e autopolinízase a sí misma. Que pasa? Que os abejorros e as abellas, as mariposas, as mariquitas, as crisopas, todos os que se chaman insectos polinizadores van allí porque se sinten moi atraídos. E aínda que non entren adentro a flor, porque a flor está pechadiña, e cando xa está polinizada, pesa como abrir. Aínda que non faga eso, ca vibración de pousarse e das súas aliñas, van a facer que a flor solte todo o polen dos estigmas, non? E entón, pode caer encima a propia abella. E ese polen pode levar a outra flor. O sea, o cruce de polinización, sobre todo en pimentos e tomates, solanáceas en general, é inevitable. Si vas a plantar diferentes tipos de pimentos, mi madre, para que lle salieran os darnoias rojos, o pimento de arnoia é un tipo parecido ao pimento de padrón, pero aquí é o triple de grande. O seu color é verde clariño, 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 clariño. Comese así tamén frito, enteiro e tal, está moi rico. Pero para que saliera rojo tuvo que ter ao lado, claro, unha polinización cruzada. Os italianos, estaban ao lado. É que non, os italianos son verdes, pero bueno, son rojos cando maduran. Cando están moi maduros, viran en rojo. Claro, diste 50 centímetros. 50 centímetros é o mínimo que tens que plantar unha solanácea da outra. O mínimo, pero por espacio, para que non compita unha planta coa outra planta en espacio, nin en nutrientes no chan. É o espacio que necesitan mínimo vital para ser unhas plantas sanas. Plantalas máis cerca de 50 centímetros é contraproducente. Vanche dar máis se as pos ben separadas que se pos moitas máis xuntas. Entón, imagínate, canto teño que separalas? E bastía separalas pois 4 metros. Bueno, polinización cruzada polo vento non vai haber, pero por polinizadores, si incluso o teu veciño ti podes plantar un tipo de pimentos e unha abella que estuvo na leira do teu veciño veu aquí co polen e cruzouno tamén. O sea, é casi inevitable. Pero o que lle recomendo é que non plante tantas clases de pimentos e que a separación mínima sexa de 3 metros, polo menos. Que vai a vela igual, o sea, se a vai a ver por polinización de bichos, van a estar aí igual, porque o bicho pode voar durante 1 kilómetro co polen de outra flor. E non podemos ir poñéndolle un romero debaixo ou algo así? O romero non, se vai a evitar, vai nos a evitar todos, pero non síntense atraídos aínda polo olor. Que pode facer tamén? Que se me acaba así de vir a iluminación. Pode cubrir cada clase de pimentos, cubrilo con unha malla que non pasen insectos, con unha malla anti-insectos, que sería como un tipo de tul, non unha malla térmica, porque senón van a abafar de calor. Este tipo de pimentos, tomates, berenjenas, cando están producindo é en pleno verán, non? Maio, junio, julio, agosto, setembro. Entonces non podemos tapalas cunha malla térmica, pero sí que hai mallas anti-insectos que, si quere facer eso, pois estaría genial. É unha traballeira que flipas, porque, claro, imagínate cada día ir a recoller un puñado de pimentos, ter que levantar toda esa malla, tal, pero é unha maneira moi eficaz de evitar a polinización cruzada. E nada máis. E nada menos. Nada menos, tamén, é verdade. Dinos por aquí María de Pontevedra que pregúntanos que maceira de inverno lle recomendas, que se quere que sexa autóctona de Galicia, grazas e un saúdo para todos. Pois un saúdo tamén para ela. Vou a recomendar a que a mí máis me gusta, masán de inverno, por excelencia, Sangre de Toro. É autóctona gallega, aínda que, bueno, posiblemente vayas a comprala e xa estea mesturada, que xa estea insertada, que xa non sea ao mellor autóctona, pero que agora realmente autóctono de xa pouco queda, non? Porque é que todo se vai como cruzando, mesturando e tal. Esa é doce? Non, é un toque ácida. Ninguna masán de inverno vai a ser dulcísima como as de verán, non? Porque unha maneira que teñen as frutas de fijar os azúcares e que sean como máis dulces é a través do sol, das horas solares, o sea, que necesitan o sol para fijar os seus azúcares. Entón, no inverno xa non vai haber unha masán que sea tan dulce, non? É verdade que a golden pode aguantar hasta diciembre, que eu teño algunha golden aínda no árbol sobrevivindo malamente, bueno, das pequenas, as grandes as fun comendo, pero a que lles recomendo, que non é autóctona gallega, pero que se dá genial en Galicia,
E agora no inverno, que é unha delicia de masán, é a Granny Smith. O sea, Granny Smith, aínda que non sea gallega, é fabulosa, porque ten un aguante aquí, na nosa terra, espectacular, e agora mismo están as masáns cheas de agua, crujientes, carnosas, e cun toquiño ácido, o mismo que a sangre de toro. Así, esas dúas para mí son as miñas preferidas. Sangre de toro. Sí. Vale. Un ointe dende Outes que aprenderon a lección e dinos de onde son para que ti puedas... Vale. Ou xa non lo ia decir, non o sei. Sí. Dinos, primeiro de nada, felicitarvos polo programa. A miña dúbida é que teño os amorodos que non paran de producir e xa vexo que non van parar. Así que non sei cal vai ser o momento de sacalas da terra e volvelas plantar. A ver se Nusca me pode aconsellar, envío fotos de como andan agora mesmo. Que, por certo, nunca vira unha macetiña así que aproveitou unhas tuberías da auga para plantalas. É moi común e para min é contraproducente. Mira o que che digo, non me gusta nada, porque a fresa é un tipo de frutilla que necesita moitísimo sitio na expansión. Necesita que nunca careza de agua. E o que pasa aquí é que está moi limitada en terra, en cantidad de terra e en calidad, porque ao non estar en conexión con máis terra, pois posiblemente lle falten nutrientes, non? Pero mira que lle dá, Si, dan. O sea, a mí tamén me siguen dando. Que pasa? Que as fresas agora non chegan a madurar tanto, telas que comer un pouquiño como tornadas en verde, que van a ser un pouco ácidas, que tamén está ben, pero o que é indiscutible é que as fresas se teñen que levantar todos os anos. O sea, levantalas, sanealas, quitarle todos os fillos de arredor, porque senón van a competir en espacio, en nutrientes, vanse a sentir afogadas, e cada ano esa fresa, falámoslo a semana pasada, creo recordar que me ven agora a mente, esa fresa vai a ir degenerando e os frutos van a ser cada vez máis pequenos, defectuosos, non son bonitos, nin sanos, nin nada. Pero aparte, o que vexo nestas fresas e que me parece interesante comentalo, que agora mismo teno todo o mundo fijo, estas fresas, ao igual que as miñas, que as de todo o mundo, teñen unhas manchiñas que son violeta, unhas manchiñas redondas que son violeta, e que cando acaban necrosan en blanco e quedalle o arillo violeta alrededor. O sea, é moi fácil de diferencialo, o sea, velo e xa sabes, ten manchas violeta, bueno, pois ten un hongo. Ese chongo é moi chungo. Ese chongo é moi chungo. E chamase viruela comunmente, pero bueno, chamase mancha púrpura. Para evitalo, precisamente, hai que ir encima do que dicen. Hai nas que sanear, hai nas que levantar. Necesita moitísima aireación, porque os hongos proliferan con humedad e certa temperatura. Pero ademais, a viruela da fresa, é un hongo que prolifera casi como un 100% de humedad, o sea, entre un 90 e un 100% de humedad, que é o que temos aquí da Bondo, aínda que non chova, e tamén con un pouco máis de frío, o sea que en 12 e 15 grados se lle chega para proliferar moito, por iso é moi común ver as fresas agora no inverno con isto. Entón, hai que quitarlle todo o dañado, desfacerse das follas, non botalas á composteira, porque senón sementamos fungos, non me cansarei de repetirlo, hai nas que tirar á basura ou queimalas ou que sexa. E levantalas todas. Todos os anos, levantalas, quitarlle o exceso de raíces, quitarlle esa raíz dura que se volve como un cañoto de madeira, eso non fai nada aí e pode pudrir, e sanealas de follas e de fillos, separalas. Despois vas a ter moitos máis fillos, pero é super importante. E non excedernos con nitrógeno, porque tendemos, por exemplo, a merda de cabalo que falábamos antes, agora mismo a isto non lle iría moi ben. Un exceso de nitrógeno a calquera planta pode ser proclive, non sei como se di, fai que os hongos proliferen máis, con exceso de nitrógeno. Así que, cuidado con fertilizar as fresas con demasiada caca de bichos. Mellor é o humus de lombriz, mesturado ca terra. Claro. Temos un último, eu creo que este sí que dá tempo. Venga, que non sí, queda obrigado. pendente. Gostaríame saber cando é bo momento para sementar as cabazas. E dinos que é a zona do Irixo e que hai bastante xeadas. Sí, bueno, pois mira, as cabazas nacen enseguida, o sea, ti se plantas unha planta de calabaza, en 3 ou 4 días xa está germinando, xa está botando para arriba os cotiledóns, e en 15 días xa ves a plantiña. O sea, que se ten heladas ten que esperar hasta que se acabe o último riasgo de heladas, o sea, cando empece a ter que
cambiar as sábanas da cama polas de fío en vez das de franela, poñerse de manga corta, aí é cando xa pode empezar a plantar as calabazas, porque crecen rapidísimo. O sea, que eu calcule, ao risco de heladas aí acabase en maio, pois a finales de abril, mediados de abril, que as plante, que as semille, e xa estaría. Ese é o mellor momento, mediados de abril para plantar as cabazas, xa o sabedes? Na miña zona antes incluso. Antes incluso esas datas. Pois nada, Nuska Chousa deunos tempo a unha manchea de respostas, como foron tamén as preguntas recibidas. Lembramos novamente, Iago, o número de WhatsApp 627-751-962. Aí o tedes para o vosso dispor, para esta e outras seccións do programa á tarde. Nuska Chousa, un placer como sempre, ata a semana que ven. O placer é meu, un biquiño, e hasta a semana que ven. E agora imos a ver que sucede por Galicia, por España e polo mundo, e continuamos que ainda hai por diante 2 horas de programa.